A poucos días do sorteo da Lotería de Nadal, as administracións encaran a reta final dunha campaña que está a superar as expectativas. As vendas da Lotería de Nadal manteñen unha tendencia á alza nesta reta final. Desde as administracións recoñecen que as perspectivas son moi positivas e mesmo mellores ca o ano pasado. En este ano podemos estar supercontentos, aún non temos, digamos, o porcentaje definitivo, que ainda quedan uns 6 días para o sorteo, pero, bueno, a verdade, as perspectivas son moi boas, un pouquiño xa máis do co ano pasado. En ese sentido, pois estamos moi contentos, tanto a semana pasada como esta hora na administración estáse demandando xa moita lotería de Navidad. A verdade que, bueno, ahora xa estamos quedando con pouquiñas terminacións e, bueno, a verdade que estamos moi satisfeitos con esta campaña de 2025. Co paso dos días, os números máis demandados van esgotándose. Os impares seguen sendo os favoritos, especialmente o 3, o 5 e o 7. Tamén houbo terminacións moi buscadas que xa non están dispoñibles. Ao fin e ao cabo, os números máis buscados son o 3, o 5 e o 7, non os números impares, pero, bueno, a verdade, o 15960, que tamén é un número moi demandado, que este ano tamén se pode dar por finalizado, que xa se acabou, e, bueno, pois agora quedan xa uns poucos restos do que están vindo de algúns clientes que tuveron a venta. Nesta recta final, as administracións traballan con poucas terminacións dispoñibles e co foco posto nos últimos días de venda, que se manterá ata o propio día do sorteo. Polo menos as campañas é moi laboriosas, estamos traballando na campaña desde julio e a verdade, polo menos agora ao final de campaña estamos moi satisfeitos e orgullosos de poder levar a cabo, pois que a xente disfrute destas compras, non? Que ao final a xente, os décimos de lotería son o que, digamos, lle fai ilusión para a campaña de Navidad e a nós, pois, o que máis nos satisface que agora, pois, tocara un primeiro premio. A campaña deste ano tamén chega con máis posibilidades de premio, tras o incremento no número de series. Este ano incrementaron as series hasta as 198 series e a verdade, pois, bueno, en ese sentido, é unha campaña, como digo, moi importante, unha campaña onde moitísima xente pode ser premiada. En ese sentido, pois esperemos a ver se este ano é o de Ribeira, non? Dende as administracións lembran ademais que os premios menores de 2.000 euros poderán cobrarse directamente no propio establecemento. Al final, na administración, o máximo que podemos pagar en efectivo son 1.000 euros, pero, bueno, faríase mediante un talón ou pois un bizum, que non hai ningún problema. O importante é que toque, que despois, para a hora de cobrar, ha de haber sitios, habrá sitio onde poder cobralos. Agora só queda esperar ao día do sorteo e comprobar se a sorte cae na comarca.